Antes todo era sair ao mar e pescar. Eu empecé vindo ao mar co meu pai e decidín quedar. Aquí aprendes traballando. Cada día diferente. Eu tiven mentores, pero non hai por que vir con experiencia. Agora vou facendo o meu propio camiño, xa son a terceira xeración. Vas aprendendo, día a día. Ten algo que engancha. Tes moita libertad. Non é só traballo, é unha forma de vida. O mar ensiñes a traballar, pensar e a buscar solucións. Levo toda a vida no mar e aprendo todos os días. Toda a vida pescando e ora tamén ensino como o facemos. Amosar oficio a outras persoas axuda a poñer un valor. A xente sorpréndelle moito o que hai detrás da pesca. É outra forma de vivir o mar e precisas de mozos que aposten por un futuro e queiran traballar aquí. Eu quero seguir traballando. Aquí hai máis opcións das que parece. Se che gusta o coñecemento, o mar e estar ao aire libre, este é o teu sitio. O mar ten máis oportunidades das que parece. Empezas pescando e acabas facendo o teu propio camiño. O traballo no mar cambia constantemente. Pero segue sendo unha oportunidade.